Boa tarde a todos. Dende o Grupo Parlamentar de AGE vamos a apoiar a iniciativa que trasladouse aquí o Partido Socialista porque estamos ante esos feitos que fan ver que a realidade supera os discursos do Partido Popular. Non fai moito que o Conselleiro de Política Social comparecía nesta Cámara para decir o seu compromiso ca natalidade, incluso decía que querían que Galicia fora un lugar bonito ou bo para ter fillos. Ti ten fillos, que despois logo xa nos ocupamos nós de que non poidan ser atendidos nas escolas infantís, porque é o que hai detrás desta iniciativa. O que hai detrás é unha realidade de recorte de persoal nas escolas infantís que está a deteriorar a súa calidade e a dificultar a organización interna e tamén a atención dos nenos e nenas desas escolas. E iso é así, ademais, porque se utiliza un modelo que é absolutamente perverso. E vou a poñer un dos exemplos de por que é perverso. O Partido Popular, que ven a esta Cámara a decir que fai moitas novas escolas infantís, acepta un convenio ca Fundación Amancio Ortega para que este faga os edificios, pero resulta que os docentes, os traballadores, veñen de conta da Consellería. E que fai a Consellería? Pois en vez de crear novas plazas e novos traballadores para eses centros, o que fai é eliminar de outros para trasladar a eses novos centros que se fan por la beneficencia do señor Amancio Ortega, que o que debera facer é pagar os impostos que corresponden, de xeito que solamente cos seus impostos podíamos ter unha rede de escolas infantís que atendese o 100% da demanda. Pero que, ademais, as decisións que se toman por parte do Goberno son absolutamente antipedagóxicas. E estamos a convertir as escolas infantís, que ve dar unha calidade, tamén unha educación e, por que non, tamén unha formación, en auténticos estabuladores de nenos e nenas, eliminando aquel principio que pretendía que as escolas infantís non fosen un lugar onde acumular os nenos para facilitar a conciliación, sino un lugar de formación, de socialización e, por que non decir tamén, de educación para os nosos nenos e nenas menos de 3 anos. Todo isto se elimina coa decisión que ten tomado o Partido Popular de eliminar, por exemplo, a parella educativa. A parella educativa é fundamental nestes centros porque en moitos casos significa que sin existencia de parella educativa non é posible atender os nenos, pero sobre todo non é posible dar ese modelo educativo que permite que en grupos reducidos se atenda máis e mellor a cada un dos nenos destas escolas infantiles. Por iso nos temos que agradecer o traballo que teñen feito algunhas AMPAs destas escolas infantiles, como a AMPA do Año Pitaño da Escola Infantil de Carril, que non de Vila García, que ainda que está en Vila García é de Carril, non é de Vila García, que teñen denunciado unha realidade, e é que o Partido Popular e a Consellería abusan dos recortes en estes centros simplemente porque a maior parte deles non teñen AMPAs. E non teñen AMPAs porque moi poucos nenos están aos 3 anos neses centros e, polo tanto, moitos dos pais que é difícil organizarse para reclamar que os seus centros teñan a calidade suficiente. E xa se dixo aquí, pero hai que denuncialo. Aproveitándose desa situación e tamén de que a maioría dos mestres e educadores deses centros son interinos onde se aplica un mecanismo polo cual aquel mestre que se move non sai na foto, se están facendo cousas de auténtica barbaridade, como é a falta de calidade dos menús destas escolas infantís. Situacións que se teñen denunciado nesa escola infantil de Carril e moitas outras demostran que o que pasou fai uns días no conxunto dos comedores escolares deste país tamén pasan nas nosas escolas infantís con maior gravidade, Un exemplo dramático do que se estaba a falar, por exemplo, na escola infantil de Carril eran o tamaño das porcións que se daban a nenos que empezan a comer, donde non só xa temos un risco para a saúde, sino un risco de atragantamento e, polo tanto, é necesario implicar na mellora dos ratios de mestres e educadores polo conxunto de cada unha das escolas infantil. Por eso, nese sentido, nosotros vamos a apoiar esta iniciativa, que ademais ten o respaldo de máis de 3.400 asignaturas, pero ademais porque é de xustiza. Non vale de nada prometer cheques infantiles de 200 euros cada mes ou 120 euros cada mes se despois nos servicios que son realmente necesarios, como este, para permitir a conciliación, o que se fai é recortar e eliminar dereitos de cidadanía, como son o dereito que debíamos de ter todos e todas a que os nosos nenos foron atendidos nas escolas infantiles. Por certo, señora presidenta, igual que me chaman a atención, debería haber chamado a atención porque é moi difícil falar con ese rebumbio que había de fondo. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias, señor Fajardo. Grupo Popular, señora Rodríguez Ares.